A ver, como fai, por exemplo, vamos poñer un difícil. Como fai o elefante? A ver, todas e todos xuntos, a de tres, 1, 2, 3. Moi ben. Bueno, pois esta canción é unha festa de animais. É unha canción para que saltedes e bailedes diante dos vosos asientos, Así que se estades preparadas, vamos alá. ¡Todo mundo de pé! Saltar y correr, ¡a bailar! Como un mono dando suena, la selva.